Que tal, saúdos? Impulso o plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra. Mañá aprobarase unha nova liña de axudas que supera o 1,5 millón de euros. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. A Deputación de Pontevedra vai aprobar mañá en Xunta de Goberno as subvencións pros concellos ao abeiro do plan Revitaliza. As axudas valoradas en 1.726.000 euros irán destinadas á compra de material para o correcto funcionamento do plan de residuos. Nesta convocatoria incorpóranse a primeira fase municipios como Poio, Cerredo, Cotobade ou A Guarda e a segunda fase outros como Bueu, Cangas ou a Illa de Arousa. Co obxectivo de consolidar o plan Revitaliza en toda a provincia, a Deputación de Pontevedra aprobará mañá en Xunta de Goberno as axudas para os concellos adheridos ao plan de residuos. Atender a moitos pode ter o risco de non poder atender ben a todos. É moito máis importante atender ben e que funcione ben nos concellos que un número máis ou menos, pero obviamente pois se adire máis no futuro, pois encantados. Dos 42 concellos adheridos ao plan Revitaliza, 14 están xa na segunda fase. A concesión que mañá aprobará a institución provincial, valorada en 1.726.000 euros, irá destinada a estes municipios, aos que están intentando implantar a compostase como base de todo o tratamento de residuos. Destes concellos solamente quedarán fora Bueu, Cangas, Moaña e Ponteareas. Unha cantidad verdadeiramente sustancial. Estamos falando, a convocatoria era por 2 millóns, hubo solicitudes, puderonse atender todas, e incluso nas bases IVA que as axudas podían chegar ao 70% ou incluso ao 90% si había disponibilidade, ou sea, se non se presentaban moitos. Bueno, pois aí tendes a relación, o sea que vamos a repartir, a asignar en axudas da Diputación 1.726.000 euros, que as aportacións municipais convírtense en 2,25 millóns. O Grove, Mondariz Balneario, As Neves e Vilaboa recibirán esta chega co obxectivo de continuar co sistema de tratamento de residuos, estendelo por todo o concello. Outros municipios como a Illa de Arousa, Poio, Tomiño e Valga porán en marcha o plan Revitaliza dende cero. Para que son estas axudas? Pois son para comprar composteiros individuais, composteiros comunitarios, as bases, o material complementario, en algúns casos un camión para distribuir o estruturante, etc. O prazo de execución de todas estas actuacións rematará o 31 de decembro de 2020, data na que todos os concellos deberán separar e reciclar o 50% dos residuos municipais. O vicepresidente da Deputación está convencido de que todos chegarán a tempo. É a provincia na que máis concellos van a cumplir. Van a cumplir de verdad, porque nestas cousas facerse trampas é moi fácil en todo o Estado español. En Galicia en particular, pois estánse facendo trampas, contando como reciclaxe que non é, etc. Pero digo, en serio, que vayan a cumplir. Coa intención de que todos os concellos da provincia se incorporen ao Revitaliza e cumpran con a normativa europea, a Deputación manterá xuntanzas con todos os municipios e abrirá un novo prazo de adhesión ao Plan Provincial de Residuos. Máis actualidade, o PSDG presenta no Parlamento de Galicia unha serie de iniciativas co obxectivo de solucionar o colapso no servizo de urxencias no Montecelo, unha situación que, segundo a deputada socialista Patricia Vilán, é resultado do peche das camas hospitalarias e tamén da falta de persoal. Entre estes dous problemas provocan, segundo di a deputada, o traslado dos pacientes dende os centros de saúde e puntos de atención continuada ao Hospital Montecelo, algo que ocasiona colapsos no servizo de urxencias. Segundo os socialistas, durante a pasada fin de semana, doentes con necesidades prioritarias tiveron que agardar ata 6 horas para seren atendidos, uns feitos que levan a representante parlamentaria a pedir á Consellería de Sanidade que abra as camas que actualmente están pechadas e que contrate máis persoal de maneira definitiva. Co comezo do mes de agosto chega a cidade de Dolérez un dos eventos máis tradicionais do verán pontevedrés. O día de celebrarase a 48ª edición dos Premios Amigos de Pontevedra, un evento co que se pretende homenaxear a diversas persoas e tamén entidades pola súa contribución á cidade. Miguel Domínguez Vaz, Silvia Aguete ou Pablo da Pena son algúns dos galardoados este ano.
Seguro que a moitos de vos xa os soan as súas caras. Silvia Guete, Victoria Arosa, Montserrat Iglesias, Miguel Domínguez, Jesús Rodríguez, Pablo da Pena e a editorial Calandraca. Eses son os 7 homenaxeados desta nova edición dos Premios Amigos de Pontevedra, un evento que pretende recoñecer o traballo que estes pontevedreses fixeron pola súa cidade. Nos tratamos sempre de que haxa paridade, homes e mulleres non sempre é fácil polos méritos, os méritos non entende de xénero, pero eu creo que o impulso debe ser tanto para home como para a muller. Entón, son 7 premiados, unha institución, ou unha empresa neste caso, 6 premios individuais, 3 para mulleres, 3 para homes. Silvia Guete, porteira do Pollo Pescamar e da selección española, é considerada a segunda mellor porteira do mundo. Victoria Arosa, a súa trayectoria profesional ao fronte da peluquería Victoria, demostra que é unha empresaria estilista de éxito. Por último, no lado feminino, Montserrat Iglesias, investigadora, docente e actualmente directora do Instituto Nacional de Artes Escénicas. No sector masculino, Miguel Domínguez, traumatólogo, expresidente do Pontevedra Club de Fútbol e expresidente da Deputación. Jesús Rodríguez, coñecido como observador, un referente do balonmán pontevedrés. E por último, Pablo da Pena, cunha trayectoria deportiva de infarto, o triatleta leva sempre a nosa cidade por todo o mundo. Por último, o premio colectivo deste ano vai para a editorial Calandraca, por ser un referente da cultura e da literatura da nosa cidade. Ademais, nesta edición, a Asociación de Amigos de Pontevedra quere recordar a 2 persoas que faleceron este ano. Quero, nesta data, que son 48 anos e imos camiño do medio século, recordar a 2 persoas. As que imos ter un recordatorio especial na edición deste ano, do 10 de agosto, que son Rafael Fresuela Frías, dianteiro do Pontevedra e amigo de Pontevedra, membro da asociación que nos deixou hai uns meses, e tamén, sobre todo, a José Luis Fernández Sieira, que era o alma mater desta entidade. O tradicional xantar levarase a cabo desde agosto no Pazo de Congresos. Os interesados en asistir deberán recoller as súas invitacións antes do día 8 nos almacenes Clarita, na Bermutería La Fabulosa, no Hotel Comercio ou na Cafetería Blanco y Negro. E o vindeiro 10 de agosto tamén é a data elixida pola plataforma Touradas Fora de Pontevedra para sair á rúa e loitar pola abolición das corridas de touros. Como a cada ano e coincidindo co inicio da Feira Taurina, o colectivo pontevedrés organiza unha manifestación que sairá ás 8 do serán dende a Praza da Peregrina e que vai percorrer parte da cidade, un acto que incidirá na necesidade de modificar a actual Lei de Protección Animal de Galicia. Erradicar a Feira Taurina e loitar porque se modifique a Lei de Protección Animal de Galicia. Eses son os 2 obxectivos principais da plataforma Touradas Fora de Pontevedra. O colectivo volverá a sair á rúa un ano máis para manifestarse en contra das corridas de touros, unha práctica que, segundo esta organización, está en crise. Cada vez reducen máis os findes de semana, non? Que hai touradas na cidade. Este ano se reduce a un fin de semana solo, que é o día 10, que é o día que tamén facemos a manifestación, e que sendo a única plaza de Galicia que existe, nin con esas conseguen encher a plaza. Con esta manifestación, a plataforma Touradas Fora tamén quere mandar unha mensaxe á Xunta de Galicia. Dende o colectivo piden que se cambie dunha vez por todas a Lei de Protección Animal. O primeiro que queremos conseguir é que se cambie dende a Xunta a Lei de Protección Animal, que exclúe as touradas dentro desa lei, cousas que non estarían permitidas con outros animais, pois sí que se permiten co tema das touradas, non? Por outra banda, este colectivo pide ao Concello que non siga subvencionando aos propietarios da Praza de Touros. Non atenden as nosas reivindicacións, e non só iso, senón que no convenio hai un tema que fala da publicidade que se lle permite aos irmáns Lozano pois facer un uso do espazo público, pois como mellor outras asociacións ou institucións non poden facelo, non? Entonces sí que pedimos que den un paso máis e que boten abaixo ese convenio dunha vez por todas, porque nos consideramos que é unha subvención encuberta que lle están dando cartos ao lobby taurino, non? Touradas Fora de Pontevedra pide a todos os pontevedreses que se sumen a esta tradicional manifestación. A cita será o sábado 10 de agosto ás 8 da tarde na Praza da Peregrina. Ao rematar a marcha, unha persoa pública que aínda é sorpresa lerá un manifesto. Bueno, as corridas de touros son unha práctica que xera moita controversia entre os pontevedreses. Cada ano son moitos os que se suman á manifestación organizada pola plataforma Touradas Fora, pero tamén son moitos os seguidores da Feira Taurina. Esta mañá saímos á rúa para saber que opinan os veciños da cidade sobre esta celebración. Pois mira, é unha cosa
E tanto cando foi en Barcelona ou aquí en Pontevedra ou tal, non me importou se lo sabía ou se non lo sabía. Non vou a ellos, non me importa que lo saia ou que non lo saia. Bueno, independentemente de onde se celebren, eu estou en contra en calquera lugar, en calquera momento, vamos. Que non me gustan sacrificalos, pero tampouco me gusta estorbar a xente que lle gusta o tema. É dicir, eu creo que en ese sentido hai para os dos bandos, é dicir, respetar por un lado e por outro. Se é unha tradición e hasta ahora se leva facendo, se o queren sacar, é cuestión que se poñen de acordo, pero os autoritarismos son menos posibles, porque aquí en este país se falla así a golpe de porra, e non pode ser, é dicir, teñen que porse de acordo. O diálogo, que é o que nos está pasando ahora mismo, que non dialoga nadie, o sea, decir, pues eso que fai falta. Eu non solo ir, pero sí vexo que está ben para a ciudad, que existan os toros en Pontevedra, sí? Sí, sempre que vengo vai a los toros. A que non le gusta non va. Es una tradición, crea muchos puestos de trabajo y el toro vive durante 4 años, mejor que muchos pollos que están ahí en granjas o terneros que están ahí encerrados, los pobres, durante años sin poder disfrutar de nada. Pero eu non son fillo, eu estou a favor da evolución. Así que ás 8, o sábado, a manifestación pola abolición. É unha práctica salvaxe e eu non estou a favor de que na miña cidade colabore con iso. Ademais, está probado que Galicia é o sitio de España onde menos afición hai aos touros. Non sei se é un 2% de poboación que vai aos touros e ademais está probado. Somos 4 provincias, son aí na Plaza de Touros que aquí en Pontevedra e ademais, cando eu era pequeno, había 4 corridas. Agora, o ano pasado foron 3, este ano son 2, así que está condenado a extinción. Así que se non somos nós, será a xente, a poboación de Pontevedra. Esta é a oveja negra da familia. Nada. Así poñemos o punto final a este Pontevedras desde hoxe, de contado o tempo, e xusto despois, xa saben, novo especial informativo aquí en Canal Rías Baixas con todo o que deu de si esta segunda xornada da Festa do Albariño de Cambados. Pola nosa banda, nada máis. Adeus.